O Bloque Nacionalista Galego faise eco das queixas de moitos veciños do municipio que están a ter problemas coa subministración de auga procedente da rede municipal durante o período estival, con roturas e cortes continuos. Ademais de varias zonas do casco urbano, os nacionalistas poñen como exemplo a situación que se dá nos núcleos de Castiñeiras, Os Páramos, A Meixida ou Martín. Culpan da situación ao propio executivo, que mira cara a outro lado, en vez de exixirlle á empresa que xestiona o servizo que cumpra coas condicións do contrato. Empezar a exixirlle á empresa que cumpla cos veciños, porque todos sabemos o custe que está tendo para as familias o suministro de auga e depuración. E o que non pode ser é que unha semana así, outra tamén, se corta a auga en sitios que están un pouco elevados, tampouco que sexa unha exageración, pois pasa en Martín, pasa en Páramos, pasa no Alto do Touro a Meixida, pasa en Castiñeiras. A iniciativa, inda que é un pouco para todo o Concello, fai referencia especificamente á zona leste do Concello, estas zonas que estou nomeando. O BNG insiste na necesidade de municipalizar este servizo, para eles esencial, polo que xa anuncian que traballarán para que unha vez que remate a concesión, prevista para o ano 2024, o servizo pase a ser prestado directamente polo Concello. Que nós seguiremos traballando para que pase a ser un servicio público municipalizado, prestado directamente polo Concello, porque é un servicio público esencial. E nós creemos que o ser público e municipal, eso vai ser bo para as arcas do Concello, vai ser bo para o servizo dos veciños, e vai ser bo para todos, porque se verá que os servizos públicos poden funcionar correctamente e son capaces de prestar servicios mellor, en moitos casos, que as empresas privadas.